garantía. Esto se usaba antiguamente cuando había os pelos tiñan que reunirse para facer os traballos de comunidad, como a hoxe, pues, para empresas, para limpiar os camiños, para botar os anos. Incluso pa, había, cuando había rebaños nos pueblos, pois, incluso a mí un veciño era o que cuidaba todos os rebaños, as vellas, as vacas. Entón tocaban tamén o bucio para avisar de que vayan botando os animales fora, o pastor o recollería. Despois tamén se usaba, pois, pa, incluso para ruadas, para chamar a xente de onde había unha ruada. E isto sona desta forma. Que hai dous, o sea, según o tamaño, sona de diferente maneira. Esto.